Conta atrás para que o Goberno decida se liberaliza a peaxe da AP9. Mañá remata o prazo que lle deu a Comisión Europea para que anule a concesión xa que a considera ilegal. Se non o fai, o Executivo Comunitario denunciará a España ante a Xustiza Europea. O Ministerio de Transportes di que está a analizar o caso mentres o presidente da Xunta pide que a autoestrada que vertebra Galicia de norte a sur sexa gratuita. Galicia o merece dende hai moitísimo tempo. Dende logo, eu creo que aí debemos unirnos todos para reclamarlle ao noso goberno, o goberno central, que a AP9 ten que ser liberalizada canto antes. Israel lanza ofensiva. A nova ferramenta para previr e atallar con rapidez o acoso escolar xa está disponible dende hoxe en todos os centros de ensino galego. Trátase dun test digital que permite avaliar o clima de convivencia nas aulas e identificar posibles vítimas e acosadores. Saúdos, boas tardes. Israel avanza e comeza a operación militar terrestre na cidade de Gaza. Despois dunha noite de bombardeos, o exército informa de que comezaron a destruir a infraestrutura de Hamas. O ministro de Defensa dixo textualmente que Gaza arde. E todo isto nunha mañá en que coñecemos unha investigación da ONU que afirma que Israel está a cometer un xenocidio na franxa. Os de Netanyahu tachan este estudo de parcial e mentiroso. En este contexto, hoxe acordouse que España non participe en Eurovisión se tamén está Israel no concurso. Pola contra, aínda non se aprobou o decreto para o embargo de armas anunciado polo presidente hai 8 días. Este retraso provocou un novo choque dentro da coalición. O Goberno insiste en que aprobará canto antes o decreto de embargo a Israel, pero pide paciencia. Las cosas, evidentemente, hay que hacerlas bien. Es un Real Decreto complejo también en su redacción. Pero Sumar mete presión, ten que aprobarse xa. Están llegando tarde, así que sin más demoras el martes que viene tiene que venir este decreto y no hay más excusa. E se non se aproba, Esquerda Unida ameaza. Yo soy partidario de que si no va al siguiente, los ministros y ministras del espacio en el que Izquierda Unida pertenece no vayan al Consejo de Ministros. En este punto, Podemos e o PP coinciden, creen que o atraso demostra a hipocrisía do Goberno. Sánchez está utilizando electoralmente el sufrimiento de los gazatíes. No es un aliado de los gazatíes, es un aprovechado. Y si los palestinos no me creen, que le pregunten a los saharauis, que cuando le ha interesado les ha dejado tirados. O que si se acordou este martes foi a retirada de España de Eurovisión se Israel participa no concurso. Segue o camiño de Irlanda, os Países Baixos, Eslovenia e Islandia. Podemos pide ir máis alá. Boicot total. Si Israel participa en Eurovisión, ni se tiene que emitir. E tras a volta, o Goberno pide estender o boicot a Israel a outras competicións. Creo que ese clamor popular no puede ser tapado ni puede ser anulado por los organismos y las federaciones internacionales. O Goberno de Israel responde. Mr. Sánchez, acusando ao presidente español de antisemita e de alentar a violencia contra os xudeus. Por estas declaracións, Álvarez volveu convocar este martes a encargada de negocios de Israel en España. E medra a tensión entre Venezuela e os Estados Unidos. O propio presidente Trump confirmou que bombardearon unha segunda embarcación que supostamente levaba narcotraficantes venezolanos a bordo. As imaxes difundidas pola Casa Branca mostran o ataque cun dron a unha lancha en augas internacionais do Caribe. O presidente Trump insiste en que a bordo ian 3 narcotraficantes venezolanos e un cargamento de droga. We have proof. All you have to do is look at the cargo that was like it's spattered all over the ocean. Big bags of cocaine and fentanyl all over the place. É o segundo ataque contra unha embarcación venezolana en 2 semanas. O presidente Maduro apunta que se trata dunha agresión. Es una agresión diplomática y es una agresión en camino de carácter militar. Y Venezuela está facultada por las leyes internacionales para hacerle frente. Os expertos en relacións internacionais sinalan que hai presións máis alá do narcotráfico.
Pois está a tratar de forzar algún tipo de negociación mesmo política, incluído un posible cambio de réximen, presionando, por exemplo, psicolóxicamente a Nicolás Maduro, forzando unha ruptura interna do chavismo ante unha hipotética irrupción táctica de Estados Unidos en Venezuela. Para este experto, a loita contra o narcotráfico nos Estados Unidos pode beneficiar a Unión Europea polas conexións dos cárteles de drogas. E Bruxelas move ficha para abaratar o prezo da electricidade. A presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, ofrece axudas aos países da Unión para que melloren as súas redes de enerxía e pon como exemplo do que hai que mellorar a conexión de España con Francia. María. Sí, von der Leyen advirte de que os prezos da electricidade seguen sendo demasiado altos e desiguais en boa parte pola falta de interconexións entre países. Así o dixo esta mañá durante a conferencia polo primeiro aniversario tras a publicación do informe Draghi. Aí, a presidenta da Comisión puxo como exemplo o proxecto que está en marcha do Golfo de Vizcaya, unha infraestrutura de 400 km de lonxitude, 300 deles baixo o mar, que duplicará a capacidade eléctrica entre España e Francia. Abastecerá a uns 2 millóns de fogares a partir de 2028. Ademais, Bruxelas tamén prepara un paquete de redes e propón unha iniciativa de autoestradas enerxéticas. Todo isto co obxectivo de garantir prezos máis baixos, independencia fronte aos combustibles fósiles e tamén unha maior competitividade para a industria europea. O Goberno apura o prazo para decidir que vai facer coa AP9. Mañá rematan os 2 meses que lle deu a Comisión Europea para corrixir a concesión da autoestrada que considera ilegal. E o Ministerio de Transportes analiza aínda na véspera os pasos a dar. O Executivo Comunitario deulle a razón a plataforma denunciante en colectivo que buscaba liberalizar a peaxe. Bruxelas tamén lle advertiu o Ministerio de Transportes que o levaría ante o Tribunal de Xustiza Europeo se non corrixía as irregularidades. En primeiro lugar, que está en riba da mesa cal vai ser, é dicir, en canto a ese procedimento, o procedimento a seguir. En segundo lugar, en canto ao tema da liberalización ou non, eu sigo dicindo que levo dito durante os últimos meses, durante os últimos anos, dende que estou aquí. Foi este goberno de Pedro Sánchez o que iniciou o camiño da gratuidade. Na véspera de que cumpra o prazo que deu a Comisión Europea, o presidente da Xunta pídelle ao Goberno que deixe sen peaxe a AP9. Esta é tamén unha das demandas dos transportistas cos que esta mañá se reuniu o presidente da Xunta. Alfonso Rueda escoitou as demandas da Asociación Empresarial de Transporte de Mercadorías por Estrada en Galicia. A eliminación da peaxe da AP9 suporía un aforro pro sector e melloraría a súa competitividade. Rueda volve a pedirlle ao Goberno que liberalice a autoestrada. Agora é un momento estratégico oportuno e perfectamente factible para que se liberalice o peaxe da AP9, que é unha reclamación, por suposto, desta asociación, por suposto, da Xunta de Galicia e creo que de todos os galegos. Rueda tamén reclama o traspaso das competencias dos permisos de traballo a estranxeiros para paliar a falta de condutores. Un dos principais problemas aos que se enfronta o sector do transporte. A parte de facer o posible para que a xente moza daqui elixa ser transportista e darlle facilidades en todos os sentidos tamén, como eso non vai ser de abondo, polo menos non vai ser de abondo de xeito inmediato, intentar que a xente que queira vir a traballar aquí no sector do transporte que non se eternice en permisos que poden ser moito máis áxiles. Ademais, Rueda comprometeuse a seguir traballando para manter as estradas galegas en bo estado e facilitar así a tarefa aos transportistas. Mentres a AP9 segue tendo concesión, hai varias autoestradas que o Goberno liberalizou de peaxe ou está en proceso de facelo. Unha delas é a AP6 que va dende Madrid a Ávila. O proceso para que sexa gratuita xa comezou e rematará en novembro de 2029. Esta é a principal vía de comunicación entre Madrid e Castela e León. Ademais, a partir do ano que ven, o Ministerio de Transportes liberará da peaxe a AP68 que enlaza Bilbao con Zaragoza. E a partir do 2040 están no calendario para quedar sen peaxes a AP7 en Cartaxena, a AP36 en Alacante, a AP41 que vai de Madrid a Toledo e a AP46 en Málaga.
A Xunta envioulle unha carta ao ministro de Transportes pedindo unha reunión urxente para abordar o novo mapa de liñas de autobús que acurta tempos entre capitais a costa de eliminar paradas pequenas. Din que a proposta actual do Goberno é unha imposición que chega sen diálogo e illa unha parte do rural galego con máis de 20 concellos afectados. Non vamos a aceptar as imposicións que nos propón o Goberno do Estado, non vamos a escoller entre dúas opcións, sino que o que lle pedimos é únicamente sentarnos nunha conferencia sectorial e poder abordar conxuntamente a ordenación do transporte por estrada e viaxeiros en toda España. En Ourense hai desconcerto entre os usuarios dos autobuses urbanos no primeiro día das novas rutas implantadas polo Concello. As liñas redúcense a metade, pero teñen percorridos máis longos. E estes cambios non convencen os veciños da periferia. O primeiro día do novo mapa dos autobuses urbanos de Ourense colleu a moitos dos usuarios habituais co pé cambiado. Pero despois dice que vai para o pabellón. Nas parroquias de Beiro, Castro de Beiro, Palmés e Vilar das Tres presentaron máis dun milleiro de sinaturas contra os cambios nas liñas. Queixanse de que os afastan do centro da cidade e de que os estudantes non chegan a tempo ás clases. Íamos un autobús á mañá mesmo para baixaren os rapaces ás 8 menos cuarto, que chegaban aos colegios tranquilamente, e claro, agora salindo ás 8 de Palmés, os rapaciños non teñen, hai que deixalos os pais, hai que deixalos ao colégio. Apártalos da Plaza de Abastos, apártalos do Concello, que hai xente que vai facer moitas xestións, da Diputación. Rairo, Cudeiro e Seixalbo son outras das localidades da periferia que amosaron o seu malestar co novo deseño de rutas. Mal, porque antes viñan cada cuarto de hora e agora cada media. Porque ahora non sei en que autobús moverme, porque antes tiñas liñas máis ou menos tal, pero como cambiaron todas... Lamentan que se poña en práctica xusto coincidindo co inicio do curso escolar e a volta ás rutinas. Facer estes experimentos xusto agora, co curso empezado e con, a xente estaba agobiada. Onte a cantidad de chamadas que recibíamos na asociación. O novo mapa pasa de 33 a 16 liñas, pero con percorridos máis longos e frecuencias que oscilan entre os 30 e os 90 minutos. Durante toda a semana, o Concello e a empresa concesionaria instalarán unha carpa itinerante para informar aos veciños. Vigo recuperou esta mañá o principal acceso á autoestrada AP9 dende o centro da cidade a través do túnel da Rúa Lepanto, que levaba pechada dende finais de xullo por obras de humanización na contorna. Eses traballos aínda continúan e manteñen un carril inhabilitado. E o tren que conecta Galicia e Portugal volverá a circular sen transbordos a partir de decembro. Dende o mes pasado, a liña entre Vigo e o Porto está interrompida cunha parada en Viana do Castelo onde os viaxeiros teñen que cambiar de tren. Pero hoxe, Convoios de Portugal anuncia que a partir de decembro poderá trasladar ao norte uns trens algo máis modernos que está utilizando xa no Algarve. A partir de entón, a viaxe volverá a facerse dunha tirada. Na Coruña, unha imaxe que se repite cada curso. A dos universitarios facendo cola para ir en bus ao campus. Cada día usan esta liña unhas 14.000 persoas. A empresa subliña que este ano reforzaron o servizo e que hai buses cada 3 minutos. Pero para collelos en hora punta hai que botarlle paciencia porque chegan cheos as últimas paradas e toca esperar. Unha hora esperando polo bus e, bueno, moitos que veñen cheos, que nin sequera abren a porta, pasan de largo. Las horas estas puntas, 8:30, 10:30, 3:30, no hai buses. O sea, e aparte nesa parada, te pasan todos llenos. A ver, sobre todo os primeiros días, porque como tanta xente vai a clase, porque depois a xente xa suele faltar, entonces, pois os primeiros días sí que hai moitas colas, sobre todo nesta parada. Bastante máis complicado teñeno os viaxeiros que voan dende o aeroporto de Madrid, que cumpre o terceiro día de folga dos vixilantes de seguridade. Milleiros de persoas quedaron en terra nestas últimas horas e as ringleiras seguen sendo a tónica hoxe. María Cheda. Si facemos, Antía, un reconto. Domingo, 1.500 afectados. Onte, prácticamente 2.200 persoas que quedaron en terra sen poder voar. E hoxe son prácticamente xa 1.000. As ringreiras continúan durante unha duración aproximada dunha hora, por iso son moitos os pasaxeiros que están decidindo ir con certa antelación ao aeroporto. É precisamente a única solución que dá a AENA, a antelación e tamén facturar as equipaxes de man para poder dar un servizo un pouco máis rápido. Os traballadores que protesta fano porque queren melloras salariais e a empresa di que unha folga
ilegal, pero o certo é que os máximos prexudicados son, unha vez máis, os pasaxeiros. Terceiro día de caos no aeroporto de Madrid. Son xa 3 días con viaxeiros preocupados. Sí, es preocupante. Yo nunca he visto esto y viajo mucho. Es alucinante. Llevamos yo ahora mismo 1 hora con la facturación. Y ahora, sí, claro, porque no sabemos si vamos a llegar a destino. Cansos de rinleiras. Esto es inadmisible. No sé, mi vuelo sale en varias horas, pero la gente que sale ahora, o sea, ¿cuál es la organización? Nadie dice nada. A ver, yo no lo he visto en mi vida. Entonces, pues bueno, vamos a probar, a ver si se resuelve pronto y salimos. E con esperas de ata 90 minutos para pasar os controles de seguridade. Llevamos 1 hora y media esperando ya, A las 9. Y salimos a las 12:25. Ya casi 2 horas estamos aquí. Lo que merecen es que pasemos todos en avalancha y que se preparen. Son 3 días de folga do persoal de seguridade. Piden melloras salariais e laborais. A Asociación de Liñas Aéreas denuncia o grave perxuicio que lles están creando os paros e exixen a AENA unha solución inmediata. O Goberno aprobou un decreto para anticipar a xubilación dos bombeiros forestais ata un máximo de 5 anos respecto á súa idade ordinaria. É dicir, un traballador que se puidese retirar aos 65 anos adiantaría a xubilación aos 60. De forma excepcional, poderá adiantala 6 anos se acredita un período de cotización de máis de 35 anos como bombeiro forestal. E os funcionarios poderán atrasar a xubilación dos 70 aos 72 anos. A futura lei de función pública incluirá tamén a posibilidade de retirarse de forma parcial e cobrar unha parte da pensión mentre seguen traballando. Son 2 das medidas incluídas nas emendas presentadas polo PSOE que se abordaron esta mañá na Comisión de Facenda no Congreso. E o Goberno actualiza as previsións económicas para este ano. Eleva a previsión do PIB unha décima, pasa do 2,6 ao 2,7%. En canto aos vindeiros anos, a estimación é que sigamos medrando por riba do 2%. Para 2026 mantén o 2,2%. Di o ministro de Economía que España seguirá medrando nos vindeiros anos sobre piares sólidos. De nuevo, en el año 2025, España será la economía avanzada que máis crezca. O ministro de Economía saca peito, sostén que medraremos máis e que o faremos dunha forma sostible. Podemos decir que la economía española se ha recuperado del COVID sin cicatrices. Pronostica que se crearán máis de 400.000 empregos cada ano, e todo grazas ao consumo e ao investimento privado. Estamos dándole, si me permiten la expresión, dentelladas progresivas a nuestra tasa de paro estructural. Sobre estas estimacións vanse asentar os orzamentos xerais do Estado para 2026, que o Goberno insiste en que ten intención de presentar. Estamos aí. Pero no Congreso hai dúbidas, hai quen pensa que son simplemente tácticas preelectorais. Todo lo que veo me hace pensar que el PSOE está pensando más en elecciones que en gobernar, porque anuncian presupuestos generales del Estado sin negociar con los socios. Podemos asegura que de momento a eles nin os chamaron. O Tribunal Supremo rebaixa a metade a fianza que lle impuso o fiscal xeral do Estado. Finalmente ascende a 75.000 euros. Álvaro García Ortiz asegurou con parte do seu patrimonio a cantidade. Con todo, ultima un recurso en contra porque o considera desproporcionado. O fiscal sentará no banco dos acusados por un presunto delito de revelación de segredos. O alto tribunal cree que hai indicios de que lle facilitou a un medio de comunicación o contido dun correo confidencial do abogado de Alberto González Amador, o mozo da presidenta de Madrid. E a Fiscalía Anticorrupción oponse a que Santos Cerdán saia do cárcere pola gravidade dos delitos que se lle imputan. Cree que aínda podería manipular ou destruir probas. O tempo, a Oficina de Boas Prácticas de Navarra considera que a adxudicación do túnel de Belate tiña que declararse nula de pleno dereito. Esta obra foi adxudicada a UTE de Acciona e Servinavar por máis de 70 millóns de euros. Servinavar é a constructora vinculada por escritura pública ao exsecretario de Organización do PSOE. O Goberno de María Chivite nega irregularidades.
Yo creo que una irregularidad administrativa no es una ilegalidad y desde luego no es corrupción y muchísimo menos mordidas. Nosotros creemos que la respuesta que tiene que dar el Gobierno de Navarra es como mínimo la dimisión de la presidenta María Chivite y de los consejeros que participaron de todas estas contrataciones. A Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galicia pide que a Xunta faga un balance público de como afectaron os incendios á rede Natura. Solicita a convocatoria do Consello Galego de Medio Ambiente para ofrecer eses datos e para informar dos plans de recuperación. E tamén que dé a conta cales son os plans de restauración ambiental, porque a día de hoxe descoñecemos cal é o plan da Xunta para recuperar os valores ecolóxicos perdidos e os servizos que estes espazos tamén ofrecen e dotan á sociedade galega. Os propietarios de vivendas afectadas polos incendios xa lles concederon máis de 900.000 euros nas axudas da Xunta. Os primeiros beneficiados son 7 veciños de Vilamartín de Valdeorras e 2 de Quiroga. A conselleira de Vivenda visitou hoxe estes concellos onde destacou o compromiso do Goberno autonómico para axilizar a tramitación destas axudas. Tamén lembrou que asumirá o 100% do alugueiro temporal se é preciso e achegará 600 euros máis para sufragar os gastos derivados desta situación. E dende o BNG piden máis axudas para o sector do viño logo da vaga de incendios. Dende a comarca de Ribeiro, Ana Pontón sinalou que houbo perdas nas denominacións de Valdeorras, o Ribeiro e Monterrei. Para os nacionalistas, as axudas non deben limitarse ás perdas, senón incluir tamén o lucro cesante. Que non se lles pague o lucro cesante e única e exclusivamente as perdas. Nós creemos que hai que compensar a todos os viticultores do noso país polas perdas que puidoron ocasionar os lumes e que, por o tanto, tamén hai que recoñecerlle o lucro cesante. Os profesionais sanitarios de toda España volveron concentrarse diante dos centros de saúde para reclamar a negociación do Estatuto Marco, a lei básica que regula o traballo no Sistema Nacional de Saúde. As organizacións sindicais acusan o Ministerio de cancelar o calendario de reunións pactado para este mes de setembro. Cren que pretende pechar o Estatuto Marco sen recoller as medidas que consideran necesarias para mellorar as súas condicións laborais. Entre elas, a semana de 35 horas, a nova clasificación profesional, melloras nos salarios e xubilación parcial. Sí que é posible facer ese estatuto marco que reclamamos ás organizacións sindicais, que millore as condicións laborais do persoal, que garanta a prestación asistencial que facemos na sanidade pública. E o obxectivo destas concentracións é reclamar o noso dereito a negociar. Nos queremos negociar ese estatuto marco. O profesorado galego xa conta cunha nova ferramenta para atallar o acoso escolar nas aulas. Trátase dun cuestionario digital que permite actuar de xeito rápido ante calquera indicio de violencia entre o alumnado. Nuria. Así é, Antía, trátase dunha ferramenta que está dispoñible dende hoxe mesmo e que permite aos docentes avaliar o estado de convivencia dun centro ou dunha aula en concreto ante a sospeita dun posible caso de acoso. Funciona a partir de enquisas completamente confidenciais, completamente anónimas, a partir das cales se extraen datos que permiten facer unha radiografía exacta de cada aula e detectar de xeito temperán posibles conflictos, posibles casos de acoso. De feito, ese é precisamente o seu obxectivo, detectar, atallar de xeito prematuro estes casos e evitar que vayan a máis. Está dispoñible para os últimos cursos de primaria, quinto e sexto, secundaria, bacharelato e tamén a formación profesional. Os centros educativos teñen xa a ferramenta a súa disposición, onde se fixo técnicamente o que é a distribución dos tokens, que son necesarios para a formulación de calquera enquisa, e xa a partir de hoxe eles poden usala libremente. O termómetro de acoso escolar é xa unha realidade. Esta ferramenta vai permitir detectar se existe ou non violencia dentro e fora das aulas. Inconscientemente os nenos fan cousiñas que, se non se atallan a tempo, poden derivar en problemas de acoso. Por iso é importante identificar sinais de alarma. Trátase dun cuestionario digital que permitirá avaliar o clima de convivencia nos centros escolares ante un indicio de acoso. Simplemente é un cuestionario totalmente anónimo no que o alumnado único que ten que inserir son uns códigos de un só uso que lle facilita o propio centro educativo e comeza o cuestionario.
Está dirixido ao alumnado de quinto e sexto de primaria, ESO, bacharelato e formación profesional. Pódese contestar en apenas 10 minutos. As preguntas son deste tipo de cousas que acontecen nos centros, pois si recibo alcumes, insultos ou burlas, ou si me obrigan a facer cousas que eu non quero facer. Con estas preguntas poden identificar posibles vítimas, espectadores ou persoas que exercen tanto acoso físico como a través de internet e de redes sociais. O termómetro contra o acoso enmárcase nun plan integral con outras accións xa en marcha, como son os puntos laranxa, caixas de correo, para que o alumnado poida realizar denuncias anónimas. O obxectivo final é que os centros escolares sexan espazos seguros e libres de calquera violencia. Cando vas no bus, o escoitas nos cascos. Na casa ou cociñando, que se estás escoitando. Cando estou correndo, entrenando, pois gustame por algo de fondo. Se non é un audiolibro, é un podcast ou algo dese estilo. As novidades literarias e tamén moitos clásicos están xa ao alcance dos que prefiren escoitar en lugar de ler. A principal vantaxe dos audiolibros é que gañamos tempo porque podemos facer outras cousas á vez. Pero a pregunta é se a experiencia é a mesma que cando nos mergullamos nun libro. Descubrímolo nuns minutos. Os 5 membros da manada de Casteldefels irán ao cárcere un máximo de 8 anos. Os acusados de violar en grupo 3 mulleres chegaron a un acordo coas víctimas. Os 5 homes acusados de violar en grupo 3 mulleres na localidade barcelonesa de Casteldefels foron condenados a penas de entre 3 e 8 anos e 5 meses de prisión. A Fiscalía e as acusacións solicitaban inicialmente 53 anos para cada un deles. Finalmente, as defensas dos 5 acusados chegaron ao acordo de conformidade co Ministerio Público e as víctimas. A cambio da rebaixa de penas, recoñecen as 3 agresións que se lles imputaban e admiten que integraban un grupo criminal para abusar sexualmente de mulleres vulnerables. Deberán tamén indemnizar a cada unha das víctimas con algo máis de 30.000 euros e pedirlles perdón polo dano causado. A Garda Civil investiga a morte dunha nena de 4 anos que caeu dende o balcón da súa casa en Calpe, en Alacante. Fontes do Concello confirman que foi un accidente. A nena subiu á varanda do balcón, perdeu o equilibrio e caeu dende unha altura de 5 pisos. No momento do accidente, a pequena estaba ao cuidado dunha prima menor de idade. En Muros xa están nos xulgados os 3 detidos por alixo de máis de 3 toneladas de cocaína comisado nas últimas horas na Pobra do Caramiñal. Sabela. Antía, levan unha hora no interior deste xulgado de Muros. Eses 3 detidos calculamoslle que aproximadamente uns 15-20 minutos diante da xuíza. Non sabemos se van decir declarar ou non. Do que digan, sei que finalmente responden as preguntas ou que non digan oculten. Podería abrirse novas vías de investigación. Lembremos que esta operación está aberta, está en marcha, unha operación contra o narcotráfico, dunha operación de traslado de máis de 3.600 kilos de cocaína que foi frustrado. Foi frustrado porque a cocaína chegou á ría de Arousa, foi descargada, pero finalmente non foi distribuída porque foi xustamente interceptada no momento no que ia ser trasladada por estrada en coches. Ademais, tamén hai 3 detidos ata o momento. Estas 3 persoas as que vimos baixar deste furgón policial hai unha hora son os 3 de nacionalidade, son os 3 de Colombia. Chamounos a atención que 2 deles son especialmente novos, de idades, digamos, bastante novas. E ademais sabemos tamén que esas 2 persoas, os de menor idade, son irmáns. Os 3 están sendo investigados por ser presuntamente os que trasladaron a droga hasta Galicia e tamén os que fixeron o seu desembarco. Hai 3 persoas detidas, como vostedes saben, efectivamente trátase de 3.600 kilos de cocaína incautados e a investigación sigue aberta. Vamos a poñer a disposición judicial as persoas detidas, pero a operación non está pechada, por lo tanto van a permitirme que sea cuidadoso en dar moitos máis datos, porque a día de hoxe, neste momento, acabo de falar fai poucos minutos co xefe superior de policía e están traballando. Efectivamente vamos a confirmar cal era o medio en que viñan esa importante cantidad de cocaína e no momento en que teñamos localizado, pois así te lo diremos tamén. Un suposto violador foi identificado 9 anos despois de agredir e atracar a súa víctima en Vigo, grazas ao ADN que deixou o roubar nunha casa. Hoxe comezou o xuízo e decidiron celebralo a porta pechada pola atitude do acusado, Alejandro.
Sí, efectivamente, tivo que celebrarse a porta pechada debido ao estado de nervios que presentaba o presunto autor dos feitos, que incluso chegou a ameazar aos medios de comunicación que estaban no interior da sala. Tivo que dar contado o acontecido no ano 2013, cando supostamente violou e roubou con forza a unha muller. Este home, como ti ben indicabas, foi identificado unha década despois grazas a unha mostra de ADN despois de cometer outro roubo. A espera de coñecer a decisión final, a Fiscalía pide para el 17 anos de prisión. A víctima non puido testemunhar xa que a raíz deste suceso sofre unha demencia. Esta actitude agresiva e violenta, sobre todo cos gráficos, foi a causa de que a xuíza da sección quinta da Audiencia de Pontevedra en Vigo decidise celebrar o xuízo a porta pechada para garantir a seguridade de todos. Este home está acusado de violar e perpetrar diversos abusos sexuais e roubar a unha empregada do vello Hospital Xeral de Vigo que saía de traballar ás 3 da mañá en 2013. O home non foi detido ata 10 anos despois, logo dun roubo en que o seu ADN resultou coincidente co do violador. No xuízo non puido prestar declaración a vítima porque a consecuencia do suceso desenvolveu graves secuelas psíquicas e precisou o ingreso nun centro residencial. Un informe forense fundamentou que non declarase en sala, malia os esforzos do letrado da defensa quen tamén pediu a libre absolución. Ti declarou a filla da vítima que estivo acompañada tamén da irmá da muller violentada. As dúas amosaron a súa satisfacción polo desenvolvemento da sesión, aínda que lamentaron que coa súa agresividade o home conseguise evitar a presenza dos medios de comunicación. Acusación e Fiscalía piden 17 anos de cadea pro home pola violación, agresións sexuais e roubo e unha indemnización de 96.000 euros. O home xa está no cárcere por outros delitos. Bruxelas proíbe os patinetes eléctricos e as bicis nas zonas peonís. Moitos usuarios circulan de forma temeraria e pouco respectan os límites de velocidade, poñendo en risco a seguridade dos viandantes. Despois veremos como é a convivencia entre peóns e patinetes nas cidades galegas. A investigación do IDIS, que estuda o impacto da música sobre bioloxía humana, Sensoxenoma, volve aos escenarios do Auditorio de Galicia o 3 de outubro. Ese día recolleránse entre o público as mostras para analizar. Ademais de sangue, saliva e vaguas, este ano van usar mochilas con sensores para ver como responden ao concerto as persoas con xordeira profunda. Sabe contar contos? Para iso sí que teño moita maña. Tras o evocador repertorio de 2024, a Real Filarmonía volverá a dar a sorpresa. Só sabemos que haberá unha parte do concerto que busca calma e outra media hora máis festiva. Sensoxenoma, Premio Nacional de Investigación Innovadora, volve este 2025 con máis música, despois de acumular xa 10 publicacións científicas. Xa demostraron que as melodías modifican xenes, proteínas e a novidade deste outono, tamén a microbiota bucal, onde moitas investigacións sobre Alzheimer e autismo xa poñían o foco desde fai anos. Nos podéis imaginar que las bacterias no tienen oídos, no tienen sistema nervioso, no escuchan música, pero sí que conviven en un ecosistema y ese ecosistema es el que mantiene ese equilibrio. O estudo volve contar coa colaboración de asociacións de pacientes de distintas patoloxías. Que este año tenemos 8 mochilas vibratorias que van a poder utilizar, van a venir personas con sordera profunda y van a poder participar del concierto. O equipo de Martínón e Sala xa demostrou que o efecto da música nas rutas moleculares vai no sentido oposto á enfermidade. La música ya era buena antes de que nosotros nos metiésemos a investigar sobre ella, es decir, que se puede usar sin dosis límite y sin efectos secundarios conocidos. Nosotros lo que intentamos es entenderlo mejor para poder usarlo de una forma dirigida e incluso a partir de esas rutas moleculares reposicionar fármacos o generar posibilidades terapéuticas. Para iso insisten que dá tempo, traballo e compre financiamento. O consumo de audiolibros vai en aumento, xa os escoitan preto do 8% da poboación. A falta de tempo é o principal argumento, pero os expertos subliñan que o nivel de concentración e de comprensión non é o mesmo. Dormía en silencio la ciudad. Un ápice de luna turca troquelaba negros tejados. Cando vas no bus, o escoitas nos cascos, é un pouco máis fácil, aunque eu prefiro leerlo.
tenía el estómago vacío, tenían pollas en los pies. Ás veces cando topo o audiolibro o uso, pero o uso a vez que leo o libro. Correndo, facendo algo de exercicio, podes ir escoitando algún libro que te interese. Levamos un ritmo de vida moi rápido, pois mira, oye, é outra opción. Unha opción pola que optan cada vez máis persoas. A facilidade para integralo no día a día e a falta de tempo para ler son os principais motivos. Desventaxas, bueno, se queremos reter información nos vai a costar un pouco máis, salvo que tomemos notas. Obviamente, se vamos camiñando, se vamos conducindo, se vamos en autobús, reter vai a ser moito máis difícil. Non me gusta o formato, non me centro, digamos, no libro. Tú non marcas as pausas, estás escoitando e tes que estar incluso entendendo máis porque tes máis estímulos. Igual con libros así un pouquinho máis sencillos, pero... Diante do papel podemos adaptar a nosa velocidade de procesamento e comprendemos mellor o que lemos. Activa moitísimo máis o cerebro, vale? Dade conta que o canal visual é o noso canal prevalente. Quizáis por iso o auxe dos audiolibros non está a afectar as librerías. Pues non o notamos, penso que, que son públicos totalmente diferentes. Xente que lle gusta ler en papel, gusta ler a sí mismo. Ter o meu remanso de paz e ler o meu libro e non por os cascos que me conten a historia. As bicis e os patinetes eléctricos que agora campan polas rúas de Bruselas xa non poderán circular polas zonas peonís a partir do ano que ven, polo risco que supoñen para os viandantes. Sen chegar ao nivel de Bélxica, tamén aquí temos cada vez máis patinetes circulando polas estradas e convivir con eles non sempre é doado. Non teñen sentido ningún, non teñen responsabilidade ninguna, porque pasan a se producían sin fijarse por onde van. Nunca tuve un problema, pero me dan bastante medo. Cando os miro diante, procuro apartarme. A convivencia entre peóns e usuarios de patinetes e bicis eléctricas ás veces é complicada. Sí que están máis acostumbrados a algún coche, unha cosa así, pero tanto como un patinete a lo mejor aún non están tan acostumbrados, pero la gente es bastante respetuosa, te pide perdón y ya está. O ano pasado houbo en España 11 mortos nos 297 sinistros en que estiveron implicados estes vehículos de mobilidade persoal. Non poden circular por beiras rúas nin pasos de peóns, pero moitos non respectan as normas. Les consienten andar por donde les da la gana. A los de las bicis eléctricas, a los de los patinetes, a los de las motos que aparcan en la acera pero entran por allí para aparcar aquí. Algunos van con los patinetes que te pillan y te pillan, ¿no? Pero vamos, yo no he tenido ningún trompiezo, la verdad. Malia os infractores, peóns e conductores van achegando posturas. Uno lo sabe, lo que pasa es que la gente no hace caso, están locos. Para eles, realmente, ainda que hai carriles, faltan bastantes, o sea, para que teñan movilidade total por toda a cidade, pero de momento parece que a cousa prospera. Lugo prepara xa as súas grandes festas do San Froilán e este ano haberá que afrouxar máis a carteira para probar os produtos típicos destes festexos. Tanto o polvo como os churros soben de precio. En xuño anunciouse a suba do polvo e agora tocalles os churros. Este ano pagaremos un pouco máis polos dous manxares tradicionais do San Froilán. Todo está caro, entonces é comprensible que teñen que subir un pouquiño. Non teñen máis remedio. E despois as cuotas que pagan por os puestos... Paga sempre lle parece moito. Polo que dicen que lles cobran polos puestos, teñen que cobrar, claro, teñen que subir. A suba será d'1 € e na rúa teñeno claro. Non importa, os pago igual. Non vos perdo nin loca. Pois é típica de San Froilán, entón se suben, a xente vai no supermercado igual, por un poquinho máis. Eses casi con azucariño e todo eso están buenísimos, hai que comelos, claro que sí. Os churreiros din que levan 5 anos cos prezos conxelados. Subiulles moito a materia prima e o papel das bolsas onde serven os churros. Todo en general, e os sueldos que claro, é lógico, hai que darles o que merecen. Entonces eso é o que máis sube, pero despois o material tamén sube, todo o papel, unha barbaridade. Os donos destes negocios tamén chegaron a un acordo para compartir espazo no feiral e para pagar un prezo razoable pola parcela. Renunciaron á adxudicación inicial por máis de 40.000 € e agora cada posto desembolsará pouco máis de 7.000.
En Lisboa estánse a reunir estes días algúns dos mellores chefs galegos con colegas portugueses nunha curiosa iniciativa que mestura gastronomía e artesanía. Brais. Pois sí, a idea é comer obras de arte en obras de arte, é dicir, servir a cociña de autor en pezas únicas que estean feitas por artesáns especificamente para un prato moi concreto. Foron varias as sesións de alta cociña servidas neste tipo de louza, o que chamou a atención dos prescriptores do mundo da restauración portuguesa que xa teñen a Galicia e España como un referente nesta combinación de cociña, deseño e artesanía. Varios chefs, inversores do mundo hoteleiro ou xornalistas asistiron a este evento organizado baixo paraugas do selo Artesanía de Galicia e que é o maior realizado até agora no estranxeiro tras 12 anos de vida. Portugal é, claro, o destino máis natural para a internacionalización e aquí estiveron tamén artesáns galegos que ven neste sector unha grande posibilidade para facer crecer o seu negocio. O tempo de verán volve a Galicia con máximas que mesmo van superar os 30 graus en Ourense. Tamén na costa teñen por diante unha tarde de temperaturas agradables e de sol. Vémolo, por exemplo, nas imaxes en directo de Ferrol co ceo completamente despexado. Tamén vemos o ceo azul en Baiona, onde alcanzarán os 24 graus esta tarde. Lembren que poden consultar estas e outras cámaras en g24.gal.